De 162 países que hai no mundo, hai galegos empadroados en 145 deles. E hoxe viñemos ata a praza de María Pita, na cidade da Coruña, para comprobar canto saben os galegos sobre migración e retorno. Só hai un país no mundo no que hai un galego empadroado. Saberías decirnos cal é? Hai 4 opcións. A. Gambia. B. Nova Zelandia. C. Rusia. E D. Pakistán. Eu creo que é Nova Zelandia, non sei. Incorrecto. Pakistán, a mellor. Incorrecto, no. Yo digo que la B. Olha a ver. Nueva Zelanda. Tamén. Incorrecto. Rusia. Incorrecto. Yo creo que la D. Pakistán. Venga, sí. Incorrecto. Gambia. Correcto. Muy bien. Yo creo que es Gambia, También. Correcto. Gambia. Correcto. Muy bien. Perfecto. Gambia. Correcto. Muy bien. Wow. Agora queremos que vos respondades as nosas preguntas. Que porcentaxe de galegos retornados ten menos de 45 anos? O 47%, o 39% ou o 22%? Mandade as vosas respostas ao correo sxecontigo@xunta.gal. Sortearase unha mochila entre todos os que acertástedes.